xa que estamos mirando que siguen persistindo en non se preparar a perseguir ou acusar ou intervir no funcionamento normal das traídas de agua, aparte focalizando certas acusacións sobre o seu propio presidente. O rol que quero facer é que fagan un favor de deixen que as traídas sigan o seu funcionamento normal, que detendo o apoio da súa asamblea e a soberanía da súa asamblea, que non sigan poñendo falsas acusacións sobre o seu presidente e a súa propia directiva, xa que iso o único que están conseguindo é enfrentar os vecinos. E de un goberno responsable o que menos ten que facer é que enfrentar os vecinos. Sempre volvo a pedir que lle rogo que deixen de persistir se vostedes están defendendo un proxecto que o defendan con os seus argumentos e non se interpoñen polo funcionamento normal dunha asamblea de agua.